sei eu. Moscas. Non, cousiñas que brillan. Abellas. Non, unhas cousiñas douradas que fan soñar con azar. Eu son unha muller seria e non teño tempo para soñar. Estrellas. Iso é estrelas. E que fas ti con tantas estrelas? Podo metelas nun banco. E iso é todo. Abonda. Eu teño unha flor que rego todos os días. É bo para ela que eu sexa seu dono, pero ti non és útil para as estrelas. Decididamente, as persoas maiores son extraordinarias.